que é unha moción do Grupo Popular reclamando ao Goberno da Diputación a construción da residencia de Courel. A Deputación de Lugo e o Concello de Folgoso de Courel suscribían en agosto de 2018 un convenio de cooperación para a construción da residencia e centro de día da terceira idade no municipio, aprobado en Xunta de Goberno en marzo dese mesmo ano, a través do que ambas entidades adquirían obrigas e compromisos. Ata a data, o Goberno local cumpriu os seus compromisos formalizando a cesión da parcela en decembro de 2019, comprometendo a achega dos 200.000 euros no orzamento municipal de 2020. Pero 6 anos e medio despois, os veciños e veciñas de Folgoso do Courel continúan sen o servizo. Non se coñece ningún novo paso máis para facer realidade a residencia de maiores de Folgoso do Courel e dar cumprimento ao convenio e ao prometido aos veciños e veciñas deste municipio, mentras que noutros casos o Goberno da Deputación de Lugo está a anunciar algún tipo de avance para a construción de novos centros de atención a maiores na provincia. Ante esta situación, o Grupo Provincial Popular formulaba no último pleno unha pregunta ao Goberno provincial sobre o prazo no que prevía reiniciar o proceso de contratación e as obras de construción de cara a poñer en marcha o Centro de Atención a Maiores no municipio de Folgoso do Courel. E o deputado delegado da Área de Promoción Económica e Social limitábase a sinalar tan pronto como sexa posible. O Pleno da Deputación de Lugo insta ao equipo de Goberno provincial a retomar os trámites para iniciar a construción da residencia e centro de día de maiores de Folgoso de Courel de xeito inmediato. Polo Grupo do BNG, ten a palabra don Efrén Castro. Grazas, señor presidente. Bueno, mire, señor Corujo, eu estiven buscando no DOGA, no BOP, buscando que algunha vez a Xunta delegara as competencias de servicios sociais na Diputación de Lugo. E a verdade é que non o vin. Que a política de Alfonso Rueda pudera ser xa non pedir competencias e non delegar as propias. Pero que vostedes teñen a capacidade de, tendo competencias exclusivas, tendo orzamento, abandonar os maiores de toda a provincia, non só os de Folgoso, e decir que é culpa da Deputación de Lugo. Fíxese, é culpa da Administración que non ten as competencias, pero vai construir as residencias. Había un proxecto para unha residencia en Folgoso do Courel. Despois viñeron as eleccións e ganaron vostedes. De eso, meteron nun caixón, a súa alcaldesa tampouco se volveu preocupar, nin pedirlle a Xunta de Galiza nunca máis, e estaba aí. Esa é a realidade, E claro, chegan a tanta desfachatez de que a alcaldesa reúnese ca conselleira competente e non lle pide, bueno, pois a Diputación está facendo un esforzo, botenlle unha mão, xa non digo que asuman como pon a nosa emenda ao total, botenlle unha mão, non, reúnese pa conselleira, para que a conselleira diga que nos ten que pedir a Diputación que fagan a residencia, que é o mundo ao revés. Polo tanto, eu pidolles unha cousa, deixen de engañar a xente, explíquenlles que vostedes teñen as competencias e os abandonan e deixenos traballar, porque eu sei que a veces non todo chega cando queremos e é difícil sacar todo adiante. Moitas gracias, don Efrén. E polo Grupo Socialista ten a palabra don Pablo Rivera. Moi bo día, especialmente os veciños e veciñas do Folgoso do Courel. Tamén a súa alcaldesa, que me consta que anduvo moi leanda reunindo os veciños nun autobús que pagamos cos impostos de todos. Xe tuvo que viaxar de Lugo, que é onde vive a Courel, pero, bueno, cada un prioriza o que considere. Isto da moción creo que é unha oportunidade única, excepcional, para explicarlle aos veciños de onde vimos e onde estamos. E a realidade é que no ano 2008 había un alcalde que se chamaba Pepe Fontal que promoveu diante da Xunta de Galicia, gobernada por o señor Touriño e por o señor Quintana, a creación dunha residencia. Que a señora alcaldesa actual, que no 2009 entrou xunto con Feijóo, foi absolutamente incapaz e incompetente de pedirlle á Xunta de Galicia, gobernada polo seu mismo partido, esa residencia. E podo demostralo porque teño un documento do rexistro de entrada da Xunta de Galicia, está aquí, que se pode ver, podo imprimir incluso en grande, para que se vexa, donde a Xunta de Galicia devolve a documentación ao Folgoso do Courel para ese proxecto de ampliación. E como a alcaldesa, a diferencia do que fan moitos dos seus compañeros que teñen residencia, decidiu coller a senda da prensa, preferiu elixir os grandes titulares, porque fíxense vostedes. A Xunta de Galicia, gobernada por o Partido Popular,
é a que ten a competencia para facer as residencias, que quede claro. Cousa distinta é que a Diputación, ante a pasividade da Xunta de Galicia, decidira apostar por facer residencias, e ainda non tendo a competencia, en moitos concellos do rural. Pero esa é a realidade. Despois atopámonos con que fai un mes vai a alcaldesa Folgoso de Caurel a reunirse ca conselleira de Política Social da Xunta de Galicia, que é a que tería que facer a residencia, pero sale dali e dice que insta a Diputación a facer a residencia. Home, a ver, isto é de chiste. Por o menos un pouquiño de decencia e de dignidade. Que non vos engañen, que non vos engañen. Teño aquí, esta nota de prensa. E claro, hai algo co que me sinto enormemente satisfeito. É que ao final o Partido Popular nos deu a razón. Lle deu a razón ao presidente e me deu a min. Porque outro día, eu non sei se se escaparía, o señor Rueda, teño aquí os titulares da Voz do Progreso, anuncia 24 residencias de maiores, quédense, Rueda, 24 residencias de maiores. Quen ten a competencia? Rueda, o Partido Popular e a Xunta de Galicia. Bueno, bien, hasta aí todo ben. Eso quedoulles claro seguramente, que non os engañen. E por eso, dixen eu, ola, pois o millor non era unha mala idea presentar unha emenda para pedirlle ao señor Rueda, ao Partido Popular e a alcaldesa de Folgoso de Caurel que lle pida ao señor Rueda que inclúa nas súas esas 24 residencias a residencia de Folgoso do Caurel. Porque eu alucino a vehemencia que o Partido Popular pide cousas e teñen a carretera de Folgoso a Seoane feita un asco. Ven a súa alcaldesa pedirlle ao Partido Popular, como lle está pedindo a Diputación, que non ten por que pedírnolo con esa intensidade. Que non os engañen. Despois poderán facer o que queiran, pero non admito máis mentiras neste tema. Moitas gracias, señor Rivera. Señor Corujo, segundo turno. E pareceme que tanto a intervención do PSOE como a intervención do BNG o que fixeron constantemente, o que fixeron todo o tempo foi sacar o foco do asunto, que si a competencia, que si a historia do partido, e aquí o que se ven a debatir, o fondo da cuestión é cúmplese o pactado ou non se cumple o pactado. Bueno, señor Corujo, a súa intervención non ten desperdizas, porque vostede o que di é que a capacidade desta Diputación, tanto de tramitación como en orzamento, é ilimitada e podemos facer 60 residencias de golpe. E despois dice, non desviamos o tema, que máis dá quen ten a competencia? Home, hai que ser serios, Como a Xunta de Galicia leva anos abandonando os maiores desta provincia, anos, gobernos desta Diputación nos decidiron suplir a ineficacia ou a ineptitud da Xunta de Galicia. Ese é o foco que a vostede non lle gusta. E despois, claro, non, que importa que cando había o bipartito xa houbera un proxecto que despois o PP desbotou por dúas vías. Desbotouno dende a Xunta de Galicia e desde a alcaldía. Eso que máis dá? Que máis dá que hai 20 anos poderan ter unha residencia. Eso que lles importa aos veciños. Porque ni siquiera teñen a decencia nesa reunión entre eles de dicir, vámonos reunir ca Diputación porque se é un tema de orzamentos, pois o mellor podemos meter unha inyección e aceleralo. Ni siquiera. O que aportan vostedes é o cero absoluto. Pero non se preocupen, nin vostedes nin os veciños de Folgoso. Terán residencia grazas á Deputación de Lugo. Gracias, don Efrén. Señor Rivera, segundo turno. Sí, a verdad que é así. Eu reitero o que dixen, tan pronto como sea posible, terá lugar esa posta de largo desa residencia, como se está facendo con outras. O que pasa é que este discurso que ten o Partido Popular se cae por o seu propio peso, porque xa se lían, xa dicen, como non vamos estar de acordo en que a Diputación as faga? Home, claro, se as fai a Diputación, non as fai a Xunta, que é que nas ten que facer, eso que o sepan tamén. Non é que haxa un compromiso con Folgoso, hai 18 compromisos con 18 concellos da provincia, incluído as que se van a abrir próximamente se están construindo. Eso non se preocupen, que está firmado e hai un convenio. E podo dicilo moi orgulloso, que a Xunta de Galicia
non temos convenios, nin hai ningún convenio para facer ningunha residencia, aínda que algúns traten de enmascaralos cando son fondos do Estado. Pero, bueno, que me dá igual, que estén tranquilos e que se a Xunta, que é a de Galicia, gobernada polo Partido Popular, a alcaldesa do Partido Popular, pois que incida un pouquiño nos seus e que lle boten unha mao, porque ao mellor tamén nos libera, nos pode axudar a contribuir, liberar ese crédito para facer outras cousas.